Mi hija está aterrorizada, tiene miedo al salir del colegio, tiene miedo al bajar las escaleras, coger el ascensor. Son vivendas alugadas, no último caso a unha familia, as que nestes tempos se transformaron en puntos de venda de estupefacientes, segundo relatan os veciños de Vista Alegre. Nelas hai un ir e vir continuo de persoas drogodependentes que acceden ás zonas comúns do edificio a calquera hora. Hace pocos días yo salí, cogí el ascensor y me encontré a uno que ni te cuento las circunstancias en las que estaba. Nestas últimas semanas a situación volveuse máis tensa. Os veciños avisaron de novo á policía e despois da visita dos axentes empezaron as ameazas. Obviamente ella está al tanto por la mirilla de la puerta de todos nuestros pasos y obviamente los vio entrar en mi casa, ¿no? Entonces, una vez que se fueron y se puso en el portal vociferando. Que yo me voy para la cárcel y que no quedan gente fuera para ir a matarlos a los chivatos. Pues claro que los mata mi familia. Si mis hijos llevan un susto, sus hijas también llevan un susto. A veciña interpuxo unha denuncia por estes feitos e di que están totalmente desprotexidos, que hai máis ameazas de queimarlles os coches e as casas, que precisan vixilancia policial e que se interveña a vivenda.